se non se plantan agora certos cultivos, xa non se poden plantar. Isto é todo estacional. Isto tes unha temporada... Se os chícharos xa non os plantamos xa, nos olvidamos deles. A partir de agora xa non se poderían plantar. Que está mirando para a terra? Home, claro, que nas patatas non nacen, claro. Ti non ves, mira para aquí todo encharcado, tiña que estar nacida, non nace ninguna, non nace nada, ti ves como está todo. Outros invernos pois non choveu tanto, pero este inverno foi demasiado, moita humedade, moito frío. De botar fora aquí neste tramo, pois fará ano e medio por aí que botou unha vez fora. Así. Desta volta, pois a principios de ano... Eu odio a chuvia. Así. Eu odio. Pois vive nun mal sitio. Claro que vivo en mal sitio. Non vivo en un sitio moi bonito, cuidado, Galicia é moi bonita. Pero debería chover de noite. E despois de día? E de día facer a vida normal. Os barqueiros estaban preparados, os barqueiros da Morín, que falamos con eles todos os anos, pero xa comentamos que non subiran, que non íbamos a ir a cruzar xente a Portugal. O de cruzar o Miño creo que non vai poder ser en barca. Como está o río e con estas xeas que hai, estas lobadas é imposible. Pois entón quedamos aquí arriba, mira, habendo carpa. Claro, é que non hai problema, a romería faise igual, non? Claro. E parece que hoxe lles gañen a partida os veciños, os portugueses, porque eles están vindo en barca algún. Hombre, porque son un poquinho máis arriesgados, non? Cando era pequeno perdín tantos, creo que me acostumbrei a dicir, mellor non os teño, porque senón acabo perdendo tamén. Hai que ter cuidado non deixarse moitos sitios, senón chimpanchos. Ui, pois teño 6 ou 7. 6 ou 7? Sí. Todos teus ou da familia? Non, meus. Temos 7 ou 8 paraguas, pero que valga un par deles. O trociño Ikea este arreglou. Ai, aquí é Reyes. Sí, amigo rapaz. É novo. Esperando que chova. Ángel, como está a cousa? Home, isto... Pero onde está a pesqueira? Eu non a vexo. Naquel corno que mira salir, mira aquelas cousas ao balazo, sí. Está a pesqueira, ali temos que entrar nós. O mínimo creo que son 70 metros cúbicos en pleno branco, cando vai seco completamente. E agora deberían 1000 e pico metros cúbicos, é dicir, que a diferencia é de... non sei, 40 veces ou así. Creo que no 2001 me parece que foi, que hubera chovera 6 meses, e todo o mundo dicía, chove, non para. Aquel ano tamén hubera moita lambrea, pero tamén choveu moitísimo. Ya este ano seguramente, se baixa, é dicir, se agora para de chover, no mes de abril seguramente hai moita lambrea. Pois, efectivamente, olvídate que o problema está todo aí. Non podemos evitalo. Non podemos evitar, sí. Non queda máis remedio que repetir, hasta que a cousa consigamos que vaya. Digan as estatísticas que este foi o mes de marzo máis húmido dende que hai rexistros. E isto ben o saben os que traballan co Sacho, porque van con retraso prácticamente todos os cultivos. Hola, bo día. Hola, bos días. Que tal, Fran? Hola. Bueno, de bo día é un decir. Sí, levamos unha boa temporada. Se nos vai quedar o corpo de ra, eh? Sí, por supuesto. Teredes que notar moitísimo, non, isto do tempo? Bueno, pois, a verdade, si se está notando moito, bueno, é unha cousa que falando con outros que tamén teñen o mesmo tipo de negocio pola zona, pola provincia de Pontevedra, a preocupación é bastante grande porque temos comprado produtos que, bueno, se non salen agora son moi estacionais e se non salen agora, se non se venden, pois uns che quedan para o ano que ven sin poder vender e outros pérdense. Unha doceniña desas. Bueno... Supoño que con este tempo estará plantando todo con retraso, ¿no? No planta nada todavía. Nada. Con este tiempo no se puede. Tendrá que empezar, si no después no podemos comer nada en verano. Muy bien, perfecto. Gracias. Hasta luego. Hasta luego, gracias. Fran, que é o habitual de plantar nesta época? Pues nesta época, por ejemplo, tenemos que andar xa en plena faena, co tema da patata, o guisante, o chícharo, que está, bueno, ese xa está acabando, que tamén se perdeu casi un 30% da venta, igual que na cebola, que no allo, pois aproximadamente un 30% da venta perdeuse. E agora empezaríamos xa pois co legume que vistes fora, a leituga, a cebola en planta, e iríamos pouco a pouco empezando xa co pimiento, co tomate, pero bueno, a xente que está levando é para invernaderos. Esas plantas que tes ti pequerrechas aí fora, canto tempo aguantan? Canto tempo as podes ter ti aquí
Sen ir a terra, porque Sin ir a así... terra, vai depender un pouquiño da cantidad de chuvia, do frío, que tamén nas estropea bastante, porque veñen de invernaderos, pode aguantarche algo 15 días, pero bueno, é unha cousa de vender eso. En 8 días ten que estar liquidada esa e outra no sitio. Entón, imagino que a xente como ti, a xente do teu sector, estaredes todos pasando unha crise peor todavía da que temos xa, non? No, a ver, sí se está pasando bastante mal. Che comentaba antes, pois eso, nunha asociación que temos ahora aquí na provincia de Pontevedra. De tendas, sí, produtos é a agrícolas. primeira que se fixo aquí, que nos conste aquí en Galicia. E fixémola no ámbito todo da provincia de Pontevedra. Ben, temos unha reunión pois mensual, e un pouco pois estás en contacto con xente pois do Rosal ou con xente da zona de Cambados, de Meaño, por aí, e a preocupación é bastante grande. Colles unhas leitugas e as plantas, e o terreo se encharca sucesivamente, un día tras outro, un día tras outro. Eso pudre. Eso vai podrecer porque, primeiro, inda que lle botases pois algún insecticida, algún fungicida, que realmente os fungos ainda non atacaron porque non hai un calor suficiente, entonces simplemente son problemas de afogamento, e contra eso non hai nada que facer. Eu botei unha pouca e nada, non saiu. Non saliu. E normalmente por este mes de abril vostedes xa tiñan... Se bota algún, ela igual, ela bota primeiro xa. E vostede tampouco, lle medrou? Nada, eu levei de aquí esta caixa e todavía non a botei porque non se vai a nacer, que se pudre na terra, entón non a sembrei. En espera de que mellore o tempo, pero... Pero non dan mellorado, non están vendo a ver si deixa de... Abril empezou moi mal, entonces vai esperar a maio, a ver. Se non se plantan agora certos cultivos, xa non se poden plantar. No, isto é todo estacional. Isto tes unha temporada... Se os chícharos xa non os plantamos xa, nos olvidamos deles. A partir de agora xa non se poderían plantar. E agora mesmo, despois de todo que choveu en marzo, que é o peor que pode pasar? O peor... Que siga chovendo, que de repente veña unha calor increíble. Eso sería o mellor. Que parase de chover, estáse, bueno, falando así coa clientela e tal, pois... falan de que terían que vir ahora 15 días vos e non só o sol, sino tamén incluso aire, un pouquiño de aire de norte, que se case un pouco os terrenos e que, bueno, isto pois, digamos que perdera ese encharcamiento que teñen as terras que están totalmente afogadas. Bla, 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 bla. Llueve sobre mojado. Esperen uns diñas, porque isto... No. Isto non hai... O 14 se que viña a Pontevedra e todos os diñas. Sí, esperar a que isto amaine un pouquiño. Graciñas, hasta logo. Si che parece, incluso, podemos ir a visitar a un cliente que ten unha finca que estes días estaba bastante anegada de agua. Incluso polo camiño verás fincas que teñen moita cantidad. Efectivamente, que é a mellor maneira de... Sí, porque, bueno, na televisión aparecen as crecidas dos ríos, as fincas que están cerca dos ríos e tal. Aquí verás fincas onde non hai ríos e que están anegadas igual. Bueno, pues estupendo, vamos logo. Moi ben, venga, vamos a ver. Llueve sobre mojado. Buenos días. Bueno, buenos días. Hola, buenos días. Hola, ¿qué tal? Hola. Buenos días, ¿qué tal? Que está? Mirando para a terra. Hombre, claro, que as patatas non nacen, claro. Ti non ves, mira para aquí todo encharcado, tiña que estar nacida, non nace ninguna, non nace nada, ti ves como está todo. Pero hai moito tempo que as plantou. Sí, tiña que estar nacidas. Eu creo que terei que botalas outra vez, porque ti mira a agua aquí, estes días que chovía tanto que era, bueno, unha cousa nunca viste. Era horrible. Bueno, xa ves como está ainda ahora, é como está, é que isto non ven para arriba, porque tiñan que estar nacidas. Ni guisantes, ni patatas, ni nada, da pena. Pero ten plantado tamén chícharos? Sí. E onde están? Os chícharos tamén, para despois tamén estarán aí. Non me parece que quere salir algún, pero as patatas nada, e botei-nos despois, que os chícharos se tiñan que estar nacido que nacen antes, pero nada. A patata xa ves, é que non se viu unha, siquiera, ti ves algunha. A erva está salindo toda. Bueno, xa se ve como está a veiga toda de fora a fora. Eu se teño que sementar outra vez a veiga, que antes patata me leva aquí outra vez. É o traballo, claro. Terenas que botar o lejón, porque non vou meter aquí o arado, porque aquí non entra. Por supuesto, queda enterrado, non? Está moi blando o terreo. Se entras aí, vas para baixo, Dios non libre que entres, que non sales para fora. Vostede recorda así unha primavera? No.
no. Cando salgo pola ventana digo, ai, minhas patatiñas, como estades? Que pena, para que as botaría eu? Está salindo erva que se relumbra que isto, ao billo sol, isto é unha pradera. Pois ben que o sinto, Lola. É que lle vamos a facer, miña filla. A vida, o campo é o que ten. Chover está claro que choveu moito en Galicia este inverno, pero foi no concello de Cuntis onde máis precipitacións se registraron. Así que non estaría mal saber se os habitantes desta vila tiveron realmente a percepción de vivir un inverno especialmente chuvioso. Buenos días, señora. Hola, buenos días. ¿Usted sabe que Cuntis é o concello de Galicia onde máis choveu este inverno? Sí. Si o sabía. Sí. E vostede notou, non? Sí. Outros invernos pois non choveu tanto, pero este inverno foi demasiado, moita humedade, moito frío. Vostede non recorda outro inverno como este así? No. Estou escoitando que vostede é enemigo do paraugas. Pois sí, porque non me gusta a chuvia. Pois vivindo en Cuntis, porque sabe que Cuntis é o concello onde máis choveu de Galicia este inverno. Este ano foi muchísima agua que hubo, sí. E vostede notou, non, con respecto a outros invernos? A ver, agora levábamos uns invernos bastante bons. Pero claro, este é un inverno de fai anos, de cando eu era máis unha nena, non como agora que xa son unha vella. Tivo algunha consecuencia, afectoulle algo na casa porque ten humidades ou que ten goteiras ou que a roupa? Goteiras non, porque teño algo de humedade na miña habitación. Foi demasiado, un pouquinho demasiado foi. Claro, porque hai xente, por exemplo, que lle afecta o ánimo. Ai, non, a mí non me afecta porque eu, a ver, cando chove como líome con outros labores da casa. Pois moito, que teño moito que facer. Limpiar a casa, que é moi grande. Afectame bastante. Sí, verdad. Son moi nerviosa, teño tensión de nervios, outras preocupacións personales. E entonces coa choiva, métese un máis na casa, verdad? Sí. Sabe que Cuntis é o sitio onde máis choveu de Galicia este inverno? Dicen que sí, eu agora non sei. E vostede notou-no con respecto a outros anos? Eu notei, no, claro que eu notei. Hai moitos anos que non... Dentro do ano 47 non se acordaba un ano como este. Sí. E vostede, por exemplo, influiulle algo na saúde físicamente? A mí non, do momento estou ben. De momento nin ten máis reuma nin nada? Non teño reuma, non. Se tuviera reuma andaría coxeando. E goteras na casa tampouco? Tampouco. Bueno, pois moitas gracias, señor. Adiós. Cuntis é coñecido polas súas augas termais, non? Pero este ano ademais foi coñecido porque caeu a auga da Bondo, non? Eso influye algo ao balneario? Non, en principio non, a verdade é que non. Si recordo un ano, no 2000 e pouco, pero ahora mismo exactamente o ano non o recordo. E si tuvemos unha pequena inundación debido tamén a choiva, pero vamos, desde entón subsanáronse certos cuestións e ahora nada, non nos afecta nadiña. A nos o tempo así un pouco máis chuvioso e máis de inverno sempre nos trae máis afluencia de clientes, non? Pero bueno, penso que máis ou menos na liña. Eu que sei, debe haber 12, 14 anos ou 15 anos que choveu durante 5 meses e pico tamén ou 6 meses, que incluso foi cando hubo 18 ou 20 inundacións en Caldas de Reyes. Este ano non houve ningunha. Non houve ningunha, pero é motivado ao coro, claro. A min gustar non me gusta. Eu odio a chuvia. Ah, sí? Eu odio. Pois vive nun mal sitio. Claro que vivo en mal sitio. Non vivo en un sitio moi bonito, cuidado, Galicia é moi bonita. Pero debería chover de noite. E despois de día? E de día facer a vida normal. Eu son taxista. Ai, vostede é taxista. Claro, son taxista. Pero para os taxistas... Pero é moi malo que chova tamén. Pero non lles beneficia. No, pero chego a mediodía a casa a veces cunha molladura. De tanto abrir maletero ou sacar daqui e dalá, pois... Pero a xente tamén, por outra parte, cando chove, colle máis o taxi, ou que? Que va? Ai, non? Non por agora hai moito taxi particular nas casas. En unha ocasión traía unha señora da zona de Burgos, me parece que era que fun a buscar ao aeropuerto, e viña cunha amiga que tamén eran da zona de Castilla, eran por ali.
Pero a amiga xa había estado en Galicia, e a outra, esa non. E cando viña no coche, díala, ai, que bonita es Galicia, todo verde. E diña a compañeira, mujer, están 8 meses al baño María. Javier, ti és propietario dun local que está xusto ao lado do río. Sí. E co que choveu en Cuntis, notaríase, non? Levamos aí 2 ou 3 meses aí chovendo. Pero tivestes en algún momento medo de que crecera máis o río? Bueno, o río, cando ven así o tempo con moita agua, sube moito o caudal. Bueno, aquí pois xa tengo acontecido de botar o río fora, non? De botar fora aquí neste tramo, pois fará ano e medio por aí que botou unha vez fora. Así. Desta volta, pois a principios de ano, pois foi cando casi botou, bueno, quedoulle nada. Que mellor ferramenta para un día de chuvia que un bo paraugas, pero os coidamos o suficiente. Ten paraugas na casa? Tome, claro, non vou ter, teño moitos. Cantos ten? Pois eu teño 1, 2, 3, 4, 5 polo menos. 5 polo menos? Si, entre o fillo e a muller e eu. Eu teño 2. Ah, sí? Sí. Cal, este? Este e a outro máis. Outro máis grande ou...? Parecido. Temos varios na casa, pero propio meu nada. Ningún. Para utilizar, para salir a sacar os rapaces do coche. Hay que tener suficientes porque en este tiempo es que todos, mejor dicho, se pierden porque vas a un almacén, vas a un sitio y cuando sales ya no encuentras nada. Cando era pequeno perdín tantos, creo que me acostumbré a dicir mellor non os teño porque senón acabo perdendo tamén. Entonces no coche, para eso, para utilizar xusto para levar o rapaz a algún lado, os rapaces, pero para uso propio, debaixo dos balcós. Hai que ter cuidado non deixarse moitos sitios, senón chimpanchos. Ui, pois teño 6 ou 7. 6 ou 7? Sí. Todos teus ou da familia? No, meus. Sí? Sí. Tantos para qué? Pois, en realidad non sei para qué. O que pasa é que vouche te contar. Traballaba nunha cafetería e quedaban moitos paraguas. E a veces eu iba sin paraguas e cada vez que chovía traía un para casa e non o devolvía, simplemente. Sempre temos para reservas. Este queda aquí por si un día non temos. Temos 7 ou 8 paraguas, pero que vaga un par deles. Nada máis, non? Un par deles. Este é o teu paraugas? Sí, po pabellón, porque vou ao pabellón e meto na bolsa, e ali nas taquillas o grande, móllame. O levas así porque sí, te máis útil. Sí, e aparte porque non chove moito, senón non me sirve. Pero que prefires, os pequeniños estes ou os grandes? Home, se chove moitos grandes, porque tapan máis, e se fai ventos grandes, porque este xa me dieron volta 3 por o puente romano. Mais os grandes. Sí, os grandes máis. Por qué? Pois vamos a ver, porque son máis cómodos. Bueno, como cómodos os pequenos, porque os meter nun bolso, pero así para levar arriba, gustame máis os grandes. A mí me gusta el ir cómoda, porque el grande me pesa mucho y no puedo. Ay, claro. No puedo, estoy malita y no puedo llevar mucho peso. Gustoume mellor destes. Sí, os pequeninos eses. Porque me sirve de bastón. Mire, é de ferro, é moi bo parado. Fixen en Tronte 90 anos. Ándame que compro bastón, non o quero, carallo, morrei, pero non quero bastón. Eu grandes. Sí? Eu grandes, e a ser posible de colores. De colores? Sí, porque eu xa me fartei de que me roubasen os negros e entón agora sempre levo paraguas de cuadros, un paraguas rosa, un paraguas, o que sei que non me vai desaparecer. Cando dan a volta estes baratos, como xa non te sirven para nada. Este inverno xa che digo 3 aí na papelera. Se se rompen, eu normalmente tiro con eles o cubo da... Sí. Directamente, non pensan en arranxarlos? No. É raro arranxalo, non vale moita pena. Si se rompen, pues ya no hay solución, hay que tirarlo. Porque claro, esto de arreglar nada. Non teño arranxado paraugas. Non, eu sei que antes que se arranxaban, porque na miña casa levábanse a arranxar, pero o que pasa é que realmente arranxar uns paraugas que che valen máis o arranxo que o que vale o paraugas, porque realmente son paraugas maliños. É que non sei nin se os arreglan xa, non debe quedar nin xente que os arregla casi. Toisiño IKEA este arreglou. Ah, e aquí arranxa? Sí. É moi bo rapaz, arregla moi ben. Hola, bons días. Que tal? Como vai todo? Aquí vamos. Bueno, esta é a túa tenda de paraugas. Esta é a miña tenda de paraguas, sí. Vale, como empezaches? Pois empecé fai 16 anos.
16 anos. Eu xa había traballado no comercio, este é algo que me ven de familia. Isto é o stock que temos neste momento. Todo isto que ves aquí, pensa que estamos hoxe ao mellor un pouquiño fora de temporada, pois empeza a primavera-verano, pero é o stock, exactamente. O que fai falta é que chova. Que tipo de paraguas tes por aquí? Pois paraguas tes de todo tipo. Tes o que é paraguas de señora, paraguas de caballero, temos aquí o que é todo en paraguas plegable, tanto para señora como para caballero. E dispor dentro do paraguas, pois ter de diversos tipos. Podes ter en plástico, en tela, en poliéster, en todo o que si leva o mundo do paraguas. Incluso para nenos? Incluso para nenos. Nós o máis barato que temos son 5 euros. A partir de aí para arriba de 5 euros. Despois 5, 10, 15, 20, 24. Hai paraguas de 60, hai paraguas de moitos precios. E hai estes que lles chaman o antivuelco, non? Sí, o paraguas antivuelco é un paraguas que leva unhas varillas en fibra que son moi flexibles. E o que fan é que cando fai vento, pois que dean a volta e que logo volvan á súa posición inicial. Este, por exemplo, é un paraguas de señora que vai todo en aluminio e en esa fibra que che digo, e o que fai, cando ven o vento, pois é que lle dá a volta e logo sempre volva á súa posición inicial. Isto non quere dicir que se fai demasiado vento, pero si é importante. Pero hai que insistir máis, non? Hai que insistir máis. Un paraguas así máis caro que ten? O paraguas máis caro ten unha boa calidade de varilla, unha boa calidade de tela. Mira, este, por exemplo, é ten un puño en caña, ten o remate da barra que vai feito en madeira, detalles. A tela, pois, é un paraguas con unha tela moi fina en nylon que non pesa nada, sigue sendo moi lixeiro. Barra en aceiro, notas os remates do paraguas por todos os lados, todo vai rematado en condicións. Está se vendendo moito que é o paraguas grande, o paraguas familiar. O que chaman os 7 parroquias, non? Os 7 parroquias, son que fagas unha idea. Algo así. Un paraguas grande. Carai, este dá, tapar. Este é un paraguas que vai con doble varilla, son paraguas fuertes, é paraguas de tamaño grande, pa xente grande. Incluso pode habelos xa plegables en tamaños bastante grandes. Sí? Sí. Bueno. Si non tanto como eso, prácticamente como eso, que serían algo así, mira. Paraguas original, no que é o puño, é un paraguas que é grande, unha vez dentro dos plegables é un paraguas grande, dos que tapan, que abren e teñen tanto, a ver como cerrar, unha apertura mecánica, isto é todo mecanismo. Bueno, abre e cerra. Un paraguas para tapar. Este muelle que se lle cerra, entonces o que hai que facer é cambiarlle o muelle. Cambiamos o muelle e queda perfecto. Sí. Entonces, ¿cuánto me supone eso? Isto é barato, 3 euros. Non lle sai máis a conta comprar outro paraguas ou...? No, porque este paraguas bueno. Claro. Si sería malo, pues lo mismo sí. Es un paraguas que yo no entiendo mucho, pero vamos, yo pagué caro. Sí, un paraguas. Es un paraguas bueno, la tela. Este é dos que realmente merece a pena reparar. Claro, exactamente. Y tampoco ya ves que no es mucho. Mira, ven moita xente a arranxar un paraguas. Sí, ven xente, sobre todo paraguas deste tipo que merecen a pena. E onde arranxas os Aquí mismo, nun taller, pequeno taller que temos aquí. Podemos... Sí, podemos. Bueno, pase. Ven. Este é o taller. Este é o taller onde reparamos e facemos algunha cousa máis, pero aí que é onde concretamente reparamos os paraguas. Aquí teño un, por exemplo, que teño para reparar. O que facemos vai ser que sujete perfectamente a varilla do paraguas. Cambiou moito a industria do paraguas. Cambiou moito porque non é o mismo material que había antes nos paraguas co que hai agora. Aquí reparamos o paraguas que realmente merece a pena. Simplemente vamos rematar un pouquiño para que quede mellor presentado con outra ferramenta que temos aquí e para que non se lle volva a soltar aí e máis nada. E aí queda o paraguas totalmente reparado. Cerrámoslo. Comprobamos que as varillas estean todas retas, poñémolas un pouquiño retas para que vaya... E aí está, o paraguas totalmente reparado, de novo, esperando que chova. Que lle pasou aí? Bueno, a veces tenía arreglo esto. Sí, esto podemos reparar. Esto cambiamos deste trozo de varilla, sacamos a rota, metemos ya nova e xa está. Eso é pouquiña cousa. Pues tú dirás cuando venís. Estes tramos que tes aquí que están soltos, cosémolos para que vaya perfecto. E xa está. Vaya. Vale. Cuando venimos? Mañán xa. Por que o traes a reparar?
Hombre, porque si interesa y la reparación no es muy cara, pues me parece lo reparo. Y son cosas que no se saben y después vamos a tirar el paraguas y te enteras después que hay gente así que lo arregla y te viene bien. Porque si te ahorras dinero, pues bueno, es siempre. Claro. Vale, chao. Vale. Adiós. Pois nada, marcho xa, moitas gracias por todo. Pois xa me moitas gracias a vos. aprendido de todo o tema de paraugas. Pois agora tú vai pedindo que chova. Vale, veña, adiós. Dicían antes en abril augas mil. Bueno, este refrán xa non está moi acertado. Achegámonos ás ruas de Ourense para preguntar sobre a valoración da auga que caeu e a que falta por caer. máis, home, eso xa al auto non lo ves. Si non, vexo e noto, Entonces, pero a auga é boa. A auga é boa, a auga fai falta. Sí? Sí. No, pero temos de máis ou non, aínda queda? Hoxe xa chega ben, hoxe xa podía ir parando un pouco. Eu penso que sí. Que chove demais, está chovendo demais. Está chovendo máis. Xa hai tempo que non chove tanto. Sí? Recordo anos de chover moito máis, sí. Vostede recorda anos de... Si, alá por os 40 e pico, sí. Chovía máis cantidad ou máis tempo? Máis cantidad e máis tempo e invernos máis fuertes. É o mismo que no ano 1947. Exactamente igual. Igual. Madre mía, ten o mallao, Malladísimo. É Galicia. Sí, eso está claro que... Pero eso no, é normal, que en Orense igual colle dalle por chover e non para nunca. Chegalle. Este ano xa lle chega. Xa vai sendo hora de que vaya parando. Queremos sol. Este ano, de momento, vamos bastante ben, digan o que digan, porque choveu moito máis o ano pasado e todos estes anos que este ano. Porque este ano levamos relativamente hoxe, ayer e uns poucos días máis. Sí. Eu para mí nin a terceira parte do que aún debía chover. O sea, que vostede augura que vai vir máis auga. Sí, eu creo que sí, é bastante máis. Sin auga neste mundo non se vive. Sí, vai dicir eu, a parte esencial, non, da vida, dicir. A auga, sin auga non hai mundo, porque da auga mana todo. O sea que, para a miña maneira de pensar, entender, sí, que os días, xa digo, quizás sea un pouquinho un exceso este ano, pero de todas formas todo o que veña ben, en fin, que para min está ben. Un inverno non veo demasiado frío, ahora que a primavera está chovendo, bueno, o final de inverno e a primavera está chovendo máis do normal, pero bueno, tampouco unha cousa tan extraordinaria, o sea, máis veces pasa eso, tampouco sin ningún problema. E a agua sempre cansou, porque aunque sea que chova un día pare 5 días, dice, ostras, estamos ben de agua por aí. A xente que tiña ganas era de ir tomar sol por aí, pero non se pode. Pero non se pode, non se pode. Están os envases fartos para que queremos máis. É moi boa, pero desde logo agora xa aburre un pouquiño. Eu traballo na calle e, bueno, trato de que non me afecte. Eu como vendedor teño que ter, sabes, energía, entonces a min trato de que non me condicione o feito de que chova ou faga sol. Si é certo que cando fai sol a mí me beneficia moito porque non levo paraguas, vamos. Andas máis libre. Ando máis libre. Antiguamente eran uns invernos máis largos que agora. Chovía ao mellor 3 meses seguidos ou 4. 3 meses ou 4 seguidos? Ou 4 seguidos. Aí, para atrás dos 70 ou por aí. E había ao mellor, pois, 3 meses ou 5 de verano tamén seguidos, non era como isto agora, sí. Que en la época cuando yo era joven, o chaval, mejor dicho, chaval, había cuatro estacións, a primavera, o verano, o otoño e el invierno. Y ahí precisamente el comercio era cuando se movía, los cambios de estaciones se movían, y no variaban. Sabía que venía el marzo ventoso y abril lluvioso, traía mayo florido y hermoso, eso non había Dios que lo cambiara. E ahora é ao revés. Habrá 10 ou 15 anos chovía máis que estas fechas. Chovía máis durante máis meses? Os invernos eran máis duros. E sobre hai 10-15 anos os invernos eran máis duros, que chovía, xeaba, e quizá viñeran as augas no tempo que lle corresponde. Facía moitos anos que non estaba chovendo como debería de ser. Anos atrás era a época de chover no inverno, como deu este ano. Pero bueno, ahora que nos veña o brao como Dios manda, que tamén xa levamos anos en ver un brao como Dios manda, con moita calor. Hai que mirar o longo do tempo, a ver o que dice, pero non confiando moito, porque isto varía un pouco. Vai acertando ou non? Bueno, acerta podes hacer un 85%, non? Bueno, non está mal. Non está mal. Vostede sempre mira o tempo antes de sair da casa? Sí, sempre o miro, pero
Cando vexo así as nubes de mala maneira, sempre traigo paraguas comigo. Eu miro o periódico, miro a televisión e despois susto, digo, dixeron isto, pero bueno, e tamén miro antes de salir a ver como está a xente, se hai xente que leva paraguas ou non. Valoro todo eso que diste. Auga é boa para vostede, cree que é boa? Para lavarse, antes no nos lavamos, es buena. El agua es buena, es sana, saludable, para os árboles. Para os campos, para as huertas, para as viñas e por aí, a agua é esencial. A agua fai falta, e a neve fai falta, a xeada fai falta as cousas todas. Porque sin agua non se cría as cosechas. E sin sol tampouco. E sin xeadas tampouco, porque as xeadas matan moitos bichos, moita maleza que hai no campo, que despois favorece as cosechas. Que se pode facer un día de choiva? Que se pode facer? Dormir a siesta. Os días de choiva son tristes, non? Sí, son tristes. No, a mí particularmente sempre me gustou ver chover, encantaban, pero claro, hai un límite, non? Hai un límite que tamén cansa un pouquiño, porque a auga, en fin, non é como estando o día despexado. O día despexado é unha gloria, pero claro, se a auga ven, hai que admitilo como tal e nada máis. Eu o mensaxe que digo é que a agua é vida. A agua é vida, a agua é vida. Tamén recordar que cando non chovía hai anos atrás estábamos implorando os acantor santos para que chovera. Entonces deixa que chova moderadamente. O luns de Pascua na parroquia de Sobrada en Tomiño celébrase a romería do Lanzo da Cruz, unha tradición que une galegos e portugueses en torno ao río Miño. A chuvia dos últimos días e de hoxe pola mañán non van impedir que a romería se celebre, pero eso sí vai haber cambios. Unha festa que me gusta. Sempre que podo, pois, acudir, pois, fago neste tipo de vehículo que considero que é o máis ecolóxico. Eu caseime aquí nesta parroquia, desde entón, pois, procuro participar nela, desde a procesión, cos chimpíns cando están adornados, pois, o paso no río cos barcos, é unha festa diferente. Creo que engalanaches a egua, non? Porque está impecable. Bueno, non lle toca todos os días, pero sempre que podo hai que, cando se sale a pasear, hai que ir un poquinho máis adornados, non? Creo que vostede vive aquí, sí, onde está precisamente pois esta pintura da romería. Iso todavía, esa cruz, está aí, sabe Dios, dos meus tatarabuelos, dos meus... E quen pintou eso? Eso os da comisión. Xa hai uns anos que a pintaron os da comisión. Este ano rectificaron un pouco as letras porque ca humedade con eso se poñen máis feas, pero está preparan a cada ano e está bonito, está bonito. E a vostede que lle parece que lle pintaran isto na casa? Moi ben, encantada. O que se fai ir hasta o río cos chimpíns e mentras fan abaixo este ritual de ir en barca hasta outro lado do río e tal, nos estamos ali de carallada, de festa, tocando, bailando, bebendo. Creo que este ano o río non vai ser posible. Non, porque chove moito. Pois entón quedamos aquí arriba. Mira, habendo carpa. Claro, é que non hai problema. A romería fais igual, non? Claro. Ti que andas por moitas romerías, que che parece esta de ambiente, de festa? Pois esta é curiosa polo tema de ser en luns, pero ao mesmo tempo de ser curiosa, me parece como máis... non sei, como máis romántica a cita de todos os anos estar aquí a mesma peña. Non é unha romería moi numerosa, pero é moi ensebre. Vamos a salir a unha televisión de Galicia. Xa ves, na romería... Bueno, que suerte, la mía. Este ano a romería non vai ser a romería de sempre. O de cruzar o Miño creo que non vai poder ser en barca. Como está o río e como estas xeas que hai, estas lobadas, é imposible que puedan pasar os barcos, según parece, Entón... Eu non son moi entendido, Parece que se baixa hasta o río para a xente que hai ali poder bicar a cruz e logo ir en coche hasta Valença, e como está ali hasta non Señor da Cabeza, e os portugueses que son moi devotos da cruz, poderlle dar a besar a cruz. Todas as aldeas de Galicia era normal o domingo, o lunes da cruz, ir a bendecir as casas, e aquí viñas a bendecir este barrio e logo baixabas ao río. Como nesta zoa había moitas persoas que se dedicaban á pesca, tamén se bendicía o da pesca. Que lle parece este chimpín que lle fan para leválo hasta o río? Bueno, este chimpín foi dunha festa que xa hai
30 anos que se fixo e para coller un pouco de forza animouse a que a xente collera os seus trangallos e chimpíns, tratores e tal, e vino hasta o río. Foi moi bonito para animar. Este ano a romería do Lanzo un pouco deslucida, non, polo tempo? Pois sí, a verdade é que sí, temos moita gran pena porque dá bastante traballo, e que ainda que sexa pequena dá o seu traballo. Tiñamos esperanzas, aínda que daba mal tempo na televisión, pero tiñamos esperanzas que estivera ben e que viñeran máis chimpíns, pero bueno, estamos contentos de que hoxe polo menos non chove e que a xente este contenta aquí. Aínda que temos seguro non vamos deixar subir porque é un peligro. Onte ainda baixaban ramadas por aí abaixo polo río pola forza que trae. Os barqueiros estaban preparados, os barqueiros da Morín, que falamos con eles todos os anos, pero xa comentamos que non subiran, que non íbamos a ir a cruzar xente a Portugal. Outro ano máis estamos aquí, pois celebrando esta ceremonia co Padre Pepe e a pandilla toda do pueblo. Esa vez tuve mala sorte porque estaba o río moi cheo e esa miras, de vir aquí quinda que non partimos en barco e nada, simplemente é por manter a tradición e animar a comisión que traballou todo o ano e non pode ser por culpa dun día deixar todo desfacer. Entón vimos, arroupámoslo, facemos algo, pouco se pode facer, e agora iremos, creo que se vai ir en coche a Portugal, non? E logo pola noite, tarde-noite... Sí, festa rachada, queimada e veña. Hai que comer o chorizo, que iso é principal. Sí, eso era o que estaban moi preocupados aí na comisión por os chorizos, as empanadas. Temos carpa, hai carpa, e bueno, eles sempre fan a maneira de que, ainda que veña a chover, pois non pasa nada. Os portugueses vinan polo río? Se veñen polo río? Sí, se les cruzarán o río. Non creo, non. Non sei o cura portugués se vai vir porque, bueno, son un pouco máis arriesgados. Os da Sobrada non van este ano en barca hasta Portugal porque o río está un pouco crecido, un pouco perigoso, pero vostedes decidiron vir igual. Sempre. Agora veio da Cruz, veio de minha madre, que tem 87 anos, e saí de casa de minha madre e venho aqui beijar a Cruz. Que lle parece que hoxe lles gañen a partida os veciños, os portugueses, porque eles están vindo en barca algúns? Hombre, porque son un poquinho máis arriesgados, non? Ou teñen un poquinho máis de valor, ou teñen menos medo á agua, tú... que sabe eso? A lamprea chegou, da que acolleran eles os portugueses, pero tamén o levan dentro, teñen moita fe nisto. O dos barcos, a xente dos barcos quedoulle moita pena, pero bueno, a verdade que estivemos, de momento aguantou o tempo, estamos ben contentos. Agora subiremos e daremos unha chourizada gratis. E bueno, aí concluirá a festa e van a tocar os xintras do Coruxo máis os garunchos. Festa tradicional. Cerraremos como ás 4 da mañá ou así, a xente do povo. Estamos en Arbona, terra das lampreas, e hoxe imos intentar pescar algunha. E digo intentar porque o Miño leva tanto caudal que nin sequera se ven as pesqueiras. Hola! Hola. Boa tarde. Vos estades preparando para ir a pescar, non? Bueno, a pescar ou... Bueno, pescar hoxe veremos porque o caudal que ten o río é verdad que non é moi... Pero bueno, vamos a intentalo, non? Intentaremos. Ángel, como está a cousa? Jodida. Home, isto... Está... Mira. Isto según se ve,
Pero onde está a pesqueira? Eu non a vexo. Naquel corno que miras ali, miras aquelas cousas ao balazo, ali está a pesqueira, ali temos que entrar nós. Nesta temos que entrar hasta onde están aquelas cordas ali a meternos na agua para sacar a rede. Agora o que van a levantar é o aparello, non? Exacto, van a sacar a rede. Se non houvese tanto caudal no río, ata que altura se verían as pesqueiras? Un metro estarían... No, veríanse varios metros. Varios metros. Hai algunhas que poden ter 6 metros de altura, así que... O sea, que canto pode levar o río por riba do normal? Pois moitísimo, porque o mínimo creo que son 70 metros cúbicos en pleno verán, cando vai seco completamente. E agora deberían 1000 e pico metros cúbicos, é dicir, que a diferencia é de, non sei, 40 veces ou así. Bueno, xa ves, non se ve nin a pesqueira e aparte teñen que mollarse, teñen que meterse na agua para poder quitala. Pero vos vindes igual? Nos vimos igual, sempre que podamos armar e desarmar, sempre que podamos quitalas. Se non podemos quitalas, entonces xa non... E a veces hai que ter cuidado porque se vai tapar convén sacalas para que non queden, porque senón, se a crecida é moi grande, bota unha semana, igual a rompe. 3. Canto é normal que saquedes así... Hoxe en día é poucas, pero normalmente sacas 2 ou 3, pois é unha boa redada. O sea, que o sei moi ben, non? É unha non? boa redada. Isto normalmente non, agora non se suele ver, antigamente a xente moi maior xa acórdase de coller 50 ou 100 nunha noite tranquilamente nunha rede. E sempre tendes que vir así en grupo? Ou... Normalmente sempre hai que vir para estas redes, por exemplo, hai que vir 2 ou 3, sobre todo se o río está tan forte, porque é difícil de sacar e aparte por seguridade, por seguridade. Para pescar lampreas é importante que o río leve caudal, pero non tanto, non? O sea, anos como o pasado con tanta seca... É dicir, se ven unha crecida non importa, é dicir, cando hai unha crecida moi grande é beneficioso. Pero claro, neste momento é que ven unha crecida detrás de outra, é dicir, non deixa que o río baixe. É que non parou de chover. Canto tempo levamos sin que pare de chover? Non sei, pero a verdad que non sei, hai, creo que no 2001, me parece que foi, que hubiera chovera 6 meses, que todo o mundo dicía, chove, non para. Aquel ano tamén houbera moita lambrea, pero tamén choveu moitísimo. Ya este ano seguramente, se baixa, é dicir, se agora para de chover, no mes de abril seguramente hai moita lambrea. É dicir, será un ano bo, pero ahora mismo... E se se cumpre o refrán de abril augas mil, se chove sobre mollado, entón que pode pasar? Pois que será máis complicado, xa veremos se se pode pescar ou... Pero non porque non haxa, senón porque non tedes acceso ás non temos acceso a pesqueiras. Exactamente. Bueno, aí suben, co botín. Teñen marcadísimos. Oye, es que sorte, non? E son vos exemplares ou...? Sí, ahora mira, o que comentábamos é un problema que estamos tendo ca Marina. Mira, pai, mira como os pone. E iso? Por que? Porque o reglamento... Sí. Antón la estimas moito, mira, esta porca, esta está porcada. E entón, esas non as podedes vender logo? Sí, podedes vender, pero sí sería difícil se alguén... Así non se pode venderse lampreas. Están marcadas... Isto é para consumo de aquí. Para pero consumo exígenos tantas cousas que se un día queres vender unha lamprea, como a vendes con este aspecto así? Porque vos comercializades con eles, non? Sí, pero, é dicir, por restaurantes algúns, pero non hai moita venta, é dicir, aquí a venta é mínima. E fora? No, fora non, nos venderíamos aquí. Antiguamente dice que me iba hasta Madrid, pero que aquí en Arbo, cos inconvenientes que hai agora... O tamaño peso, pues debe haber sobre 6 kilos aquí. 5 kilos e pico, non? Sí, por aí. Son casi lampreas de... hai unhas máis grandes... E como se cotiza? O kilo aquí? Aquí a 40 euros. A 40 euros o kilo? Pois o kilo non, a peza. Vostedes non se poden dedicar exclusivamente a pescar lamprea. Todos teñen que ter o seu oficio e isto é unha tradición. Unha tradición de toda a vida, entendes? O sea, isto, por exemplo, nos momentos antes, toda a ribeira mantiñase do río. Agárrase a ribeira, esa lamprea. Vivía do río todo o mundo aquí, ¿no? Viñan, collían unha truita, collían unha lamprea, comía todo Dios. Ahora é un negocio raro. Nesta non colleron absolutamente nada. Sí. E é curioso, porque normalmente é a que é a millor de aquí. E como se sinte un cando recolle o aparello e non hai... Unha molladura, sí. Unha molladura, cansado. Agora vamos a armar unha que é moito máis alta que estas, e que quizás sea que se ven o río arriba é a única que quede para pescar. Pero é armar só a rede, xa non tedes que recollela, non? Sí, en principio... É que creo que a teñen sin armar, me parece, pero tampouco estou seguro. E vos todos formades parte dunha asociación de lampreiros daqui de Arbo, non? Sí, de pescadores. E bueno, en principio... Sodes moitos? Ahora 130, creo. Caramba, ainda sodes. Sí. E a vos, quen vos aprendeu isto? Sodes todos fillos de pescadores? Home, non sei, todos non creo, pero eu, por exemplo, sí. Xa son fillo, neto, bisneto, tataraneto...
E viñas de pequeno co teu pai? Sí, xa de pequeno. Xa de pequeno me chamaba muitísimo a atención, porque o río simplemente acercarte a él xa te... Parece que é un sitio onde queres estar e non marchar. Sabes, é un sitio onde ves e relajaste, estás na gloria. E sempre vos movedes así andando, de unha pesqueira a outra? Pero non vimos a vía, normalmente sempre andamos polo río, o que pasa é que como vai o río caudal tan alto, pois é imposible andar polo borde. Ademais, supoño que tamén haberá barrizal con todo o que chove. Barrizal, moitos árboles e todo, e a veces os camiños incluso que ter feitos para pasar dun sitio a outro, ahora mismo van inundados, van tapados, entonces é imposible colarse. Claro. Entón sale máis práctico subir aquí arriba e andar pola vía. Pois isto que ves aquí era o refugio que había dos pescadores, onde se xuntaban todos antes e botaban as noites aquí, iban desarmar cando cada hora, e volvían e tomaban aquí café ou facían lume ou... Mira, aquí había unha lareira, aí. Aquí un cabastrillo. E ti recordas, tes estado aquí... Eu estuve aquí como pai, como abuelo, porque son de tradición pescadora. E esta cabaña? Estas son os novos inventos, os refugios que temos agora de plástico. Vostede que é pescador tamén? Que está agardando aquí para... Non vai a montar agora. Ayer a noite estuvemos hasta as 4:30 da mañán aquí e chovía moito, Estuvemos tomando café e todo. Metidos aí nesa cabaña? Dentro desa cabaña. E chovía, non? E chovía moito. E fixámola ayer a tarde indo. Eu e o meu xorro. Para pasar a noite aí, para collir as lampreas aí. As poucas que hai, que agora. Iso con pouco licor café non fai falta nin toque. Ángel, e agora estas teñen que agardar ata mañá cedo, non? Que cando as levantades? Esperaríamos ata mañán, salvo que o río aumentase de caudal, que poida vir leño ou algo, entón habría que vir de noite darlle unha levantada por culpa sobre todo da leña que poida vir, ou árboles ou algo que veña polo río. Pois agora hai que escapar, que parece que ven a choiva outra vez, non? Habrá que escapar. Puidemos aguantar, eu trouxen o pantalón de aguas que non precisei, pero parece que ven aí outra. Sí, non creo que nos dé moito tempo máis,